Eu son Amelia Pardo Vázquez e son veciña da Catuxa. Nacín aquí e son daqui. Eu son Esther Bermúdez Grela e son da Catuxa tamén. Non xoguei, pero gustábame moito. E íbamos a todos os sitios, foramos a Lañas, a 50.000 sitios, a Pastoriza, co Catuxa. Gustábame o fútbol. Íbamos á escola pola mañán e pola... No, cando íbamos antes ás mediodías e pola tarde íbamos traballar ás leiras. Eso era o que facíamos. Dixeron, bueno, ti andas ca bandexa polo campo adiante a ver o que xuntas para a axuda, non para a axuda do equipo, pero a xente daquela non che daba, non daba. A ver, dado unha axudiña pa o Catuxa, que fai moita falta. Era a monda o velas correr, e o ver que... Me cago, dicían calquer cosa, me cago na mala que te pariu, que me dices unha patada, bella. Estaba moi ben, e a min encantábame. A min, ojalá, ainda seguira hoxe. E se seguira habendo hoxe, eu iba encantada da vida, non xogar, porque xe non podo, pero velo sí. Era bonito que houbera de mulleres tamén hoxe, e que houbera de homes tamén, pero que houbera de mulleres. Hoxe non, porque non hai campo aí, pero...